En Galicia temos a maior colección privada de chisqueiros de España. Pertencen a un veciño de Goián, en Tomiño, que chegou a xuntar máis de 100.000. Tenos todos catalogados, aínda que recoñece que apenas ten espazo na casa para guardar máis. En caixas, en vitrinas, en estantes, no salón ou no faiado, xunta a maior colección de chisqueiros de España non é doado. Ángel leva décadas reuníndos. Fai uns 35 anos que a miña irmán os coleccionaba. Eu, claro, andando por onde andaba, os miraba e me gustaban e os iba traendo, hombre, non eran moitos, 10, 20, a veces 30. Tenos por categorías, dende os máis impresionantes, os que precisan pilas para funcionar, ata os de propaganda máis habituais. Pode ser un animal, pode ser unha moto, unha bicicleta, un coche, un avión, un helicóptero. Estes acendedores representan todo tipo de formas e obxetos. Foinos conseguindo nas súas viaxes polo mundo traballando nun barco e algún deulle algún susto. Realmente non podes andar con eles, sobre todo que son armas, porque son réplicas, sobre todo en Estados Unidos. En Miami e en San Diego tuven problemas a raíz de que non me digas como sabían quen era eu, me estaban esperando, me mandaron ir á terminal, abrir as maletas e entregalos eu explicando que eran chisqueiros, pero non valeu de nada. Os seus 101.000 chisqueiros son só unha das coleccións que ten na casa. Tamén ten afección polas xerras de cervexa e mesmo por merchandising de Coca-Cola, do que conseguiu ata caixas de ferramentas ou paneiras.